El señor Feijóo anunció que por fin, en septiembre, constituirase no Parlamento Galego una comisión de investigación sobre la situación de Nova Galicia Banco. Congratulámonos, por tanto, de que a presión feita polo BNG, a presión feita pola sociedade, a demanda insistente do BNG en que se constitúa esta comisión de investigación, por fin teña agora un compromiso concreto e, polo tanto, que se vaya a constituir en setembro. E emprazamos o señor Feijóo a que sexa o primeiro en comparecer ante esa comisión, porque ten unha responsabilidade directa na situación do que queda das nosas caixas de aforro. Primeiro, por ter aceitado un proceso de bancarización das mesmas, que ten moito a ver ca situación na que nestes momentos está. E, en segundo lugar, por ter aceitado unha reforma da Lei de Caixas de Galicia feita a medida dos intereses dos directivos, dos xestores desas entidades. Por lo tanto, o primeiro que ten que comparecer para dar explicacións ante esa comisión de investigación é o señor Feijóo, e en segundo lugar, os altos directivos desas entidades, empezando polo señor Mauro Varela, que acaba de faltar o respeto a miles e miles de pequenos aforradores que foron embaucados por esa entidade coa emisión dun produto fraudulento como son as participacións preferentes.